Vale. Para la siguiente. Perfecto. Gracias. Unha muller foi asasinada en Mos e investígase o caso como un crime machista. A irmá da vítima topouna ao entrar na casa. O presunto agresor é a súa exparella. A Garda Civil teno localizado. Como alcaldesa cando toca aquí, é durísimo. E eu coñecía a Belén e pois me parece increíble o que está acontecendo, pero a realidade é que está aí tumbada con un montón de puñaladas. Regueiro de destrucción en Portugal tras o paso da borrasca Christine, especialmente en Leiria e Coimbra. 200.000 persoas seguen sen suministración eléctrica. O temporal deixa polo menos 8 falecidos no país e vaise prolongar o máximo nivel de alerta ata o vindeiro domingo. ¿Qué problema tienen con el bono social? Acusacións cruzadas entre os líderes dos principais partidos políticos aproveitando a súa visita electoral a Aragón. As pensións e a política de migración centraron as tirapuxas entre Sánchez e Feijóo. Dice que no, entonces ellos callan que se van a revalorizar las pensiones sí o sí, con o sin el PP. Pues mirad, la degradación moral es de tal magnitud que aprovechan la subida de las pensiones para favorecer a los otros. Se tiraron uns por arriba, outros por abaixo, cada un ten o seu toque especial.
O Entroido comeza a quentar motores en moitas vilas galegas. En Xinzo de Limia xa levan 2 fins de semana de festa. Hoxe tocou o Domingo Leiro en este telexornal. Contaremosles se sobreviviu algunha ola. Saúdos, que tal? Boas noites. Unha muller foi asasinada en Mos. A irmá da vítima topouna ao entrar na vivenda. Non constaba no sistema Biogen e o corpo tiña feridas de arma branca. Alejandro Álvarez ten máis datos, contanos. Sí, os axentes da Garda Civil teñen localizado xa o presunto asasino que estaría atrincheirado nunha vivenda ubicada no lugar de Atios, no concello limítrofe do Porriño, e contan con detelo en pouco tempo. Os feitos aconteceron ao filo da 1 da tarde nunha vivenda da parroquia de Sanguiñeda e presunto asasino e vítima mantiveron unha relación ata o pasado mes de decembro, pero non constaban denuncias previas no sistema Biogen. Foi a propia irmá da víctima a que atopou o corpo da súa irmá tras escoitar os berros e tamén viu como o presunto asasino fuxía do lugar dos feitos. Nese momento puxose en marcha un operativo para intentar dar con el, que como ben decimos, sí que deu os seus froitos, porque os axentes da Garda Civil teñeno localizado nunha vivenda do lugar de Atios, no concello do Porriño, onde estaría atrincheirado. É un suceso que conmocionou a toda esta localidade de Mos, pero tamén a toda a provincia de Pontevedra. Os feitos acontecían a primeira hora da tarde. Unha muller de 52 anos falecía por feridas de arma branca. O principal sospeitoso é a súa exparella, da que a vítima se separara no mes de decembro. A irmá da falecida, que vive no piso superior da mesma casa coa súa nai, escoitou os berros. A propia alcaldesa de Mos falaba cos medios tras achegarse á vivenda ubicada en Sanguiñeda. A irmán sí, porque é como un domicilio familiar, que nunha planta vive Belén e en outra vive súa nai e súa irmán, e ao sentir os gritos pois veu parte do episodio. A muller e a súa exparella foron vistos días antes paseando pola zona, xa que non convivían xuntos, pero el visitaba con frecuencia a vivenda. Ainda outra veciña dicía que estuveran ayer con eles e iban a pasear porque teñen cans e tal. El era un pouco reservado, que non falaba con nadie. O home fuxiu do lugar en coche, de feito fixo en presenza da súa irmá. Garda Civil e Policía Local acudiron á vivenda, onde durante varias horas estiveron recabando probas ata que se decretou o levantamento do cadáver. Veciños e veciñas deste barrio de Amieiro Longo amosábanse consternados ao mesmo tempo que os familiares da muller recibían as condolencias dos achegados. Estamos conmocionados porque non teñen por que pasar estas cousas. Todos os días, todas as semanas, por desgraza, levantámonos con estas noticias. Pero como alcaldesa, cando toca aquí, é durísimo. E eu coñecía a Belén. Non existían denuncias previas e a muller, moi coñecida nesta parroquia, non figuraba no sistema de protección integral Biogen. O suceso investígase como un posible caso de violencia de xénero. A 7 desta tarde concentrouse diante da Casa do Concello un cento de persoas de Mos e arredores. Gardaron un minuto de silencio en memoria de María Belén. Foi ademais un acto de apoio e acompañamento á familia e ás persoas achegadas da muller asasinada, así como unha mostra pública de repulsa e condena contra a violencia de xénero. Este luns celebrarase un pleno extraordinario no Concello e unha nova concentración institucional. Decrétanse 3 días de loito oficial. A persoa está localizada xeográficamente, entendo que é vixiada e controlada pois para proceder á súa detención. Sí, nun plazo, polo que me trasladan, nun plazo inmediato, o sea, unha cuestión de horas. Ben, pois xa escoitaban a Alejandro que o home localizado pola Garda Civil está agora mesmo atrincheirado nunha vivenda en Atios, no lugar de Atios, no concello do Porriño. Imos ver, estas son imaxes en directo de onde está atrincheirado este home, a exparella, o presunto agresor. Este home estivo boa parte da tarde en paradoiro descoñecido. Os axentes localizaron nunha vivenda, como dicimos, en Atios, esa que están vendo en imaxe, e ademais hai tamén un amplo dispositivo nese punto, nesa zona, a estrada que está cortada, e tamén estamos vendo varios coches de policía. Continuaremos moi pendentes ao longo do telexornal para saber como avanza pois esta investigación e tamén se ese home continuará atrincheirado moito máis tempo.
O 2026 deixa un dos xaneiros máis tráxicos por violencia machista. Só no que levamos de ano foron asasinadas 5 mulleres en España. Pero de confirmarse este caso do que estamos a falar, serían 6 as mulleres que morreron a mans da súa parella ou exparella. De feito, este sería o primeiro caso do ano na nosa comunidade. En Salvaterra de Miño, un home foi detido por supostamente agredir a súa parella. Ela mesma denunciou os feitos. No momento de presentar o parte de lesións, a súa parella comezou a enviarlle mensaxes e vídeos nos que aparecía na súa casa rompendo mobles e orixinando un pequeno lume. A Garda Civil desprazouse ao lugar. O home pasará a disposición xudicial nas vindeiras horas. Devastación en Portugal. Os efectos de Cristín aínda se notan no país veciño cando xa chegan outra serie de borrascas. Esta fin de semana lamentanse outras 3 mortes e centos de feridos. Ten máis datos Brais Suárez. Sí, a cidadanía de zonas como a Leiría ou Mariña Grande implicouse de cheo nas tarefas de reconstrución e iso provocou a morte de 2 homes de 66 e 73 anos cando reparaban un tellado. Outras 500 persoas resultaron feridas nese mesmo contexto e hoxe outro home morreu por mor de inhalación de gases dun xerador eléctrico. E que ata 200.000 persoas seguen sen electricidade dende o mércores e iso espallou o uso destes xeradores que deixaron outras 5 persoas en estado grave. O goberno reunirse de urxencia esta mañá para estender o estado de calamidade, o máis grave de todos, durante toda esta semana, ata o día 8, e aprobou axudas por valor de 2.500 millóns de euros. Algúns consideran que o peor aínda pode estar por chegar en forma de inundacións, porque volve chover con forza e os ríos van ao límite. En Coimbra xa deseñaron un plan de evacuación para a cidade. O paso da borrasca Cristín deixou un regueiro de destrución en Portugal, especialmente nos concellos de Leiría e Coimbra. 200.000 persoas seguen aínda sen suministro eléctrico porque o temporal deixou fora de servizo máis de 770 km de liñas de alta tensión. Unha situación que leva a moitos a recorrer o uso de xeradores de electricidade e xa se rexistraron falecementos por inhalación de gases. Não há luz, não há telemóveis, não temos nada, não temos água, não temos nada. Os telhados estão todos como se pode ver e nos próximos dias acho que não vamos ter nada. Parece que estou num cenário de guerra. Isto é muito triste ver a praia assim, como está, e estamos muito decepcionados. Isto agora vai demorar algum tempo a ficar como era antes. O temporal deixa ao menos 8 falecidos no país e incontables danos materiais, por iso o goberno estableceu un fondo de axudas de 2.500 millóns de euros e vai prolongar o máximo nivel de alerta ata o próximo domingo día 8. Cristín foi a quinta grande borrasca en só un mes, o que deixa unha situación límite nos encoros. Por iso o primeiro ministro luso advertiu que as enchentes nos ríos serán prácticamente inevitables porque está previsto que siga chovendo. E o Papa León XIV quixo enviar unha mensaxe de apoio aos afectados polo temporal en Portugal. O pontífice expresou o seu pesar polas persoas damnificadas, compartiu a dor dos seus familiares e agradeceu o traballo dos que participan nas tarefas de rescate. Na mensaxe que lle remitiu o bispo de Fátima, o pontífice manifesta a súa cercanía aos familiares das víctimas, os feridos e os desprazados. Aquí en Galicia, a tregua que nos deu onte o tempo durou pouco. Volveu a chuvia e unha nova fronte activa que deixa a toda a comunidade en aviso. Haberá refachos, precipitacións intensas en 12 horas e ata pode que caia algo de neve. E no mar tampouco se libran, sabeno ben Xoel Rodríguez. Sí, non, de feito, a Axencia Estatal de Meteoroloxía vende activar hai tan só uns minutos, ás 9 desta noite, un aviso amarelo en todo o litoral desta provincia da Coruña por fenómenos costeiros con ondas que se podrían situar entre os 4 e os 5 metros de altura. Un aviso que a partir das 11 desta noite se vai estender tamén ao litoral da provincia de Pontevedra. Iso no mar, pero en terra tampouco nos imos librar. Avisos a partir de mañá activos por choiva e tamén por vento en toda a provincia de Pontevedra, na franxa atlántica da Coruña e en puntos da de Ourense, precisamente na montaña ourensá volverán tamén os avisos por nevaradas con acumulados duns 5 centímetros en cuestión de só 24 horas. Isto para mañá, pero moito ollo tamén de cara a esta semana, porque entre o martes e o mércores entra unha nova fronte de grande impacto, algo que xa non debería de pillarnos desprevidos.
Logo dun sábado de tregua e dunha mañá de domingo bastante tranquila, á tarde volveu a chuvia a Galicia. Antes non era así, chovía 3 días e despois abría, escampaba, pero que agora está chovendo. É parar un pouco xa. Para mí é a primeira vez aquí en Galicia e me parece que llueve demasiado. Aburre un pouco, a verdade, pero bueno, estamos en Galicia, hai que regar o verde, pero xa estamos desexando ver o sol. A provincia de Pontevedra, case toda a de Ourense e unha parte da Coruña quedaron baixo aviso amarelo por chuvias con previsións de acumulados de 40 a 50 litros por metro cadrado en 12 horas. No caso do interior de Pontevedra, mesmo máis 60 litros por metro cadrado en 12 horas. Soy una persona muy positiva y tal como está el mundo, quejarse de que llueve, si llueve, pues un paraguas, ropa adecuada para eso y no veo la tragedia. Si queremos los montes verdes necesitamos lluvia. Tamén se activaron avisos por vento no litoral oeste e sur da Coruña en previsión de refachos de ata 80 km por hora. Toda a costa coruñesa e a de Pontevedra entraron ademais en nivel amarelo por ondas de 4 a 5 metros e vento no mar. Este luns vai seguir chovendo sobre mollado nos mesmos puntos e o mar ponse peor, con aviso laranxa nas costas da Coruña e de Pontevedra e amarelo na de Lugo. E isto pode ser só un aperitivo do que nos espera, parece que ven prácticamente toda a semana de tempo inclemente. A situación dos ríos foi mellorando desde o paso da borrasca Joseph, que fixo que moitos se saísen do leito e anegasen vivendas, estradas e parques próximos. Este domingo a Xunta activou o plan especial ante o risco de inundacións en fase de preemerxencia en 8 ríos, nos concellos de Cambre, Abegondo, Cabana de Bergantiños, Culleredo, Vimianzo, Trazo, Ames e Redondela. As chuvias previstas para as próximas horas farán crecer de novos caudais, así que deben manterse as medidas de seguridade tanto nas marxes dos encoros como o de Cecebre, como nos ríos que van cheos, como o Tambre. Está en seguimento cando aí estas choivas tan acentuadas, pero bueno, está tranquilo, a presa non ten ningún problema e os cidadáns poden estar tranquilos. Nós sempre recomendamos que teñan moita prudencia, moita, e depois outra cousa que atendan ao que nos estamos marcando, pois con cintas, con vallas, con conos, con unhas señales para que eles teñan a máxima prudencia e así salir beneficiados todos. Ata a última hora da tarde aínda foi posible pasear polas sendas fluviais como a Nosar, que despois da última enchente baixou de contado o seu caudal. Está baixinho o río, ahora está ben, ahora dá gusto verlo, pero si estuvo hasta aquí arriba, sí. Hubo días que sí, que desbordou, claro, se desborda non se pode pasear moito por aí, pero bueno, é o que hai, estamos en Galicia, é o que hai. Nos próximos días teremos que gardar de novo precaución nestas zonas. A cidade de Vigo foi segundo e met o lugar de toda España con máis precipitacións rexistradas en apenas unha semana, do 21 ao 27 de xaneiro. 197 litros por metro cadrado, seguido de Ceuta, Pontevedra, Santiago de Compostela e Lugo. Temos os paraguas xa pegados ao corpo, tranquilamente pode ser, sí. Esta estación meteorolóxica do campus de Vigo recolleu este mes de xaneiro un total de 451 litros de auga por metro cadrado. Cifras altísimas as que hai que sumar os datos rexistrados tamén na estación do aeroporto, 398 litros. É a primeira vez nos anos que teño chover máis, sí, pero non así todo seguido. Unha tras outra. O anómalo destes datos, segundo a EMET, está na intensidade e na persistencia das precipitacións. Creo que años anteriores había un intervalo de descanso entre precipitación e precipitación. Aquí nos viene como todo de golpe. Ainda queda unhas cantas, porque houve xa previsión do tempo, era a semana que ven todo de chuvia tamén, pois nada. Borrascas que viñeron acompañadas de vento, neve e ondada. Por certo, a precipitación máis alta en Vigo nun mes de xaneiro foi en 1974, 770,9 litros por metro cadrado. O bo deste tempo está nos embalses como a este de Zamáns en Vigo, onde unha xornada máis houbo que desaguar tanta cantidade de auga.
Técnicos da Xunta e da empresa adxudicataria dos traballos de rexeneración ambiental que se iniciaran no Monte Neme antes da rotura dunha das balsas da antiga mina reuniránse mañá para revisar o plan de traballo e analizar o terreo polo miúdo. Tratarán de confirmar que non hai máis galerías como a que colapsou na madrugada do sábado, provocando unha correntada que arrastrou centos de toneladas de lama e pedras ladeira abaixo. Sanidade completou hoxe a recollida de mostras dos pozos particulares da veciñanza para descartar casos de contaminación da auga. O PSDG anunciou que pedirá no Parlamento de Galicia que se realicen analíticas na contorna afectada e que presentará un conxunto de medidas preventivas para evitar que episodios como este se repitan. O mal tempo está facendo estragos tamén nalgunhas infraestructuras como as estradas. A principal vía de enlace coa meseta de Galicia, a autovía A52, estáse convertendo nunha xincana para os condutores. Desastre. Hai charcos de auga, hai buratos que... moi mal. Fatal. Con baches, con hoyos. Ahora los van tapando, pero tapan aquí y no arreglan allí, porque no terminan de hacer bien la obra de la carretera. Son as queixas dos usuarios da A52 polos numerosos obstáculos ao seu paso pola provincia de Ourense. Tan só nos 18 kilómetros entre Allariz e Xinzo, os baches obrigan a cortar carrís en varios tramos. Vemos señalización e decimos, pero que fixeron aquí? Que si non se ve facendo nada. Hai unha vía só para pasar e a outra está a cortala e ali non anda nadie. Este mal estado arrástrase dende hai anos. Já utilizei o ano passado, com buracos, era un pouco complicado viajar. Leva muitísimos anos xa. Un desastre, está a parte de Ourense é a pior de todas. Baches que obrigan a reducir a velocidade e extremar a precaución, especialmente co mal tempo. Más de 80 no puedes ir porque te pilla un bache, se te quema lo que es la rueda. Más despacio y con precaución, claro. Facendo a circulación imprevisible e poñendo a máis dun condutor nun apuro. Se me foi o coche. Un charco de auga, vindo de Ourense para aquí. O algún bache que me ha asustado, sí, la verdad. E xunto co corte da tratorada, unha proba de paciencia na que se acaba... Pois xa escoitaron unha xornada máis, o sector agropecuario mantén as súas protestas. Os tractores seguen paralizando a autovía das Rías Baixas ao seu paso por Xinzo. Máis dun mes levan manifestándose en contra do acordo do Mercosur e os recortes da PAC. Tamén piden máis axudas para facilitar o relevo xeracional no sector. O tráfico segue sendo desviado pola nacional. Precisamente dende hoxe xa se poden solicitar as axudas da PAC para este ano. A campaña conta cun orzamento de case 5.000 millóns de euros. Son 8 millóns máis ca na campaña anterior e que se van a repartir entre 585.000 agricultores e gandeiros. O prazo estará aberto ata o 30 de abril. Durante o seguinte mes, en maio, poderán presentarse modificacións da solicitude e correxir os erros nos expedientes. O Goberno Central descarta o rescate da P9, outra infraestrutura vital para Galicia. En resposta a unha pregunta formulada por senadores galegos do PP, o Executivo defendeu que a concesión aínda está en vigor e non procede rescatala. Os populares queren poñerlle fin á explotación privada da vía e eliminar as peaxes e lamentan que o Goberno queira seguir facendo negocio, din, a costa do peto dos galegos. E se teñen que coller mañá un autobús na provincia da Coruña para ir a traballar, o médico ou levar os nenos á escola, lembren que o servizo funcionará con normalidade. O inicio da folga indefinida, previsto para este luns, queda en suspenso, pendente dos resultados das negociacións que se retoman mañá a 1 da tarde. O principal atranco pro acordo segue sendo a suba salarial. En riba da mesa están tamén a xubilación anticipada, a reducción da xornada anual ou os permisos retribuídos. Cruce de declaracións entre Pedro Sánchez e Núñez Feijóo na campaña electoral en Aragón. O líder do PSOE asegura que haberá revalorización das pensións sí ou sí. E Feijóo acusou de degradación moral pola utilización política deste tema. Na regularización de inmigrantes, as posicións tamén son totalmente diverxentes. Pedro Sánchez garantiu en Teruel que haberá revalorización das pensións sí ou sí malia a derrota colleitada no Congreso polo denominado decreto ómnibus que incluía a medida. Se van a revalorizar las pensiones sí o sí, con o sin el PP, como hemos hecho durante estos últimos 7 años cuando yo he estado al frente del Gobierno de España.
Ese es mi compromiso. Sobre a regularización de inmigrantes, lembrou que Aznar tamén a fixo. Pediulle ao PP que volva ao sentido común e que lles faga caso aos axentes sociais. Si no quieren escuchar al gobierno de España, que escuchen a la patronal, a los sindicatos, a la Iglesia Católica, al sentido común de un pueblo en español que es solidario. O Partido Popular sostén que votará a favor de revalorizar as pensións se vai nun decreto por separado. E Feijóo considera que o PSOE utiliza políticamente os pensionistas. La degradación moral es de tal magnitud que aprovechan la subida de las pensiones para favorecer a los ocupas. O líder do PP entende que España vive un descontrol migratorio. Di que non pode converterse nun saco sen fondo na regularización mesmo en contra das políticas da Unión Europea. Queremos acogerlos realmente cuando vengan a aportar, cuando vengan a comportarse y a cumplir las leyes a los que estamos nosotros obligados, cuando vengan de forma razonable, ordenada, legal y humana. Pero no, puede ser que la ilegalidad produzca derechos en España. A regularización extraordinaria de inmigrantes aprobada polo Goberno é unha vitoria para Podemos. Anuncian que traballarán para que poidan votar, facilitando a súa nacionalización. Dixo a secretaria política da formación morada nun mitin en Zaragoza. Irene Montero defendeu a teoría do reemplazo co desexo de barrer, dixo, de fachas e racistas o país que axuda dos inmigrantes. Ojalá podamos barrer de fachas. Quiero pedirles a las personas migrantes y racializadas que por favor no nos dejen solas con tanto facha. Y claro que sí queremos que voten, claro que sí, hemos conseguido papeles, regularización ya, y ahora vamos a por la nacionalidad o a cambiar la ley para que puedan votar, por supuesto. Ojalá, teoría del reemplazo, ojalá podamos barrer de fachas y de racistas este país. Polémicas declaracións que xa teñen reaccións dende a bancada popular. Di Alberto Núñez Feijóo que Podemos deixa claro o que tenta ocultar o goberno, que o obxectivo da regularización de inmigrantes non é humanitario, senón electoralista, para gañar votos no futuro. No es humanidad, es electoralismo. No es ayudar a quien lo necesita, es intentar comprar votantes en el futuro. No es un reparto de papeles, es un reparto de papeletas, queridos amigos. Esto es lo que hay detrás, no otra cosa, que no nos engañen. Esta medida de regularización fai que acudan centos de persoas ás embaixadas e consulados. Fano para buscar os certificados necesarios para iniciar os trámites. En Barcelona, por exemplo, centos de migrantes colapsaron o consulado de Pakistán. As ringleiras e aglomeracións fixeron necesaria a presenza da Garda Urbana e os Mossos de Escuadra. A unha semana de que os aragoneses decidan nas urnas, publícase unha nova sondaxe a nivel estatal. Aquí podemos ver como Vox conseguiría unha importante suba na intención de voto no conxunto do país. Os da Abascal serían a forza que máis medra, máis de 5 puntos, duplicando os seus escanos das pasadas eleccións de 2023. Pola contra, o PSOE é a que máis baixa. Isto reduce a distancia entre as dúas forzas. Os de Sánchez quedanse só a 8 puntos de Vox e perden 15 escanos, mentres o PP volvería a ser a forza máis votada. Todo isto segundo unha enquisa de Sigma 2 publicada no xornal El Mundo. David. Precisamente, este xornal recolle hoxe que José Luis Rodríguez Zapatero recibiu polo menos 450.000 euros do asesor de Plus Ultra durante 6 anos en concepto de consultorías globais. O empresario Julio Martínez foi detido nunha operación por blanqueo de capitais ao redor da aerolínea española de capital venezolana rescatada polo goberno de Sánchez. O exsecretario xeral do PSOE defende a súa labor de consultoría. O Goberno Central pacta con Bildu eliminar ETA da lista europea de organizacións terroristas. Dende o Executivo falan dun acordo parlamentario que non borra a condena histórica do grupo. Pero o certo é que xerou polémica entre vítimas e oposición. Dende o Partido Popular, Miguel Tellado reacciona a través das súas redes sociais. Acusa a Sánchez de inmoralidade. E aquí en Galicia, manifestación en Santiago en defensa da sanidade pública. Convocada pola plataforma SOS Sanidade Pública, estivo apoiada por diversos colectivos e polos principais líderes da oposición. Socialistas e nacionalistas reclamaron máis recursos para aumentar a calidade da sanidade pública galega. Denuncian a privatización dun servizo elemental para a cidadanía. Nós temos que defender a sanidade pública porque é o verdadeiro dereito que protexe e defende
a todos os galegos e as galegas. E por iso estamos aquí, defendendo a sanidade pública e defendendo ese dereito que todos os galegos e galegas temos a obrigación de defender todos os días do ano. Que, por certo, Ribera Salud está xestionando a saúde de 120.000 persoas na área sanitaria de Vigo. Nós o que queremos é que o noso sistema sanitario público funcione. Queremos un sistema sanitario público onde ao entrar teñas que presentar a túa tarxeta sanitaria e non a túa tarxeta bancaria. Os populares galegos refírense a esta manifestación como partidista. O voceiro parlamentario, Alberto Pazos, asegura que o sistema sanitario galego é dos mellores e pide ao goberno que atenda a falta de médicos actuais. Nos estamos convencidos de que Galicia sigue a ter un dos mellores sistemas sanitarios do mundo, que pasa dificultades, motivadas fundamentalmente pola dificultade de atopar profesionais de determinadas especialidades, pero ese non é un problema de Galicia, é un problema que estamos a sufrir todas as comunidades autónomas de España e todas elas levamos anos facéndolle propostas ao Ministerio. O noso sistema sanitario mellora os datos de cirurxías. Nos últimos 10 anos, os hospitais do Servizo Galego de Saúde incrementaron en case un 60% as cirurxías máis urxentes, superando as 27.500 só en 2025. Aínda cunha maior actividade, a Sanidade Galega garantiu un tempo medio da garda para estas cirurxías inferior aos 30 días. Supón un incremento do 60% en relación a 10 anos atrás e un incremento do 10% en relación aos 2 últimos anos. O tempo medio de espera para estas cirurxías prioridade 1 no ano pasado foi de 20 días, é dicir, 10 días menos dos establecidos. Continuamos falando de saúde, ca mensaxe de tranquilidade que manda a Consellería de Sanidade. A Organización Mundial da Saúde identificou España como un país no que pode haber infección do sarampelo. Polo momento, en Galicia, en 5 anos só se detectaron 2 casos confirmados. Un deles importado e outro vencellado. Epidemiolóxicamente o primeiro na nosa comunidade. A vacinación rolda o 95% na dobre pauta. Con todo, en España, o ano pasado detectáronse máis de 300 casos desta doenza. O buque Patiño da Armada Española, con base en Ferrol, partiu esta tarde do Arsenal Militar para participar nunha misión da OTAN en augas do Atlántico Norte e do Mar Báltico. O Patiño foi despedido cun acto no dique número 10 de Navantia. Asumirá tarefas do respaldo loxístico no marco da operación Brilliant Shield, que ten como obxectivo reforzar a seguridade na zona norte do Atlántico en augas do Báltico. O buque Patiño vai abastecer de víveres e combustible as demais embarcacións que participan no operativo da OTAN. Israel reabre o paso de Rafah de maneira limitada, só para persoas en un só sentido. Os palestinos de momento non poden sair de Gaza. A apertura deste cruce fronteirizo entre a franxa de Gaza e Exipto forma parte do plan do presidente estadounidense Donald Trump para poñer fin á guerra. Unha guerra que comezou o 7 de outubro de 2023 despois de que homes armados liderados por Hamas atacaron o sur de Israel. Continuamos no exterior porque o peche dun centro social en Turín provocou fortes enfrontamentos entre policías e manifestantes. A marcha da protesta deixou polo menos 29 axentes feridos. A manifestación, na que participaron milleiros de persoas e que comezara pacificamente, acabou converténdose nunha batalla campal. Un grupo de manifestantes encarapuchados golpearon un policía con patadas e cun martelo. O goberno italiano e a oposición condenaron os disturbios. A primeira ministra italiana, Giorgia Meloni, visitou no hospital os policías feridos. Hai polo menos 2 detidos. E incredulidade a dos pasaxeiros que se atopaban no aeroporto de Manises en Valencia. Un voo con destino a Ámsterdam retrasouse máis de 2 horas porque un home, o están vendo, subiu o seu teito. No vídeo vese como camiñaba, saltaba e mesmo corría por riba da nave. Afortunadamente, a Garda Civil convenceuno para que baixara e unha ambulancia trasladouno ao hospital para ser atendido pola unidade de psiquiatría. No. Es que es eso, o sea, yo no quiero ver cómo alguien se abre la cabeza. Encontro multitudinario de mulleres do rural en Melide. Xuntáronse unhas 1000 pertencentes a 45 asociacións de toda Galicia. Pasearon pola localidade, polo mercado, xantaron e houbo festa até o serán. É a cuarta vez que organizan unha reunión así para darlle visibilidade ás mulleres dos concellos máis pequenos e das vilas e tamén resaltar o papel que fan estas asociacións. Cando non había agua corrente nas casas, a veciñanza de Xinzo acudía ás fontes con cántaros e olas, dando lugar a un xogo popular de
arrexuntamento que pasou de xeración en xeración. Sí, e hoxe esa tradición repítese a grande escala no Domingo Leiro, no que os veciños participaron lanzándose olas nun dos actos máis emblemáticos do entroido máis longo do país. Alistivo a nosa compañeira María Blanco. Centos de olas voan e o barro toma a Praza Maior de Xinzo, onde a destreza e a diversión van da man no Domingo Leiro. Trátase dunha viaxe ao pasado a que se sumaron veciños e visitantes que tomaron as rúas ataviados con traxes de comezos do século pasado. Baixo a atenta mirada do Meco, as olas volven voar polo aire e cada lanzamento é unha ameaza para os participantes. Hoxe celébrase o Domingo Leiro. Un xogo que ven de antigo, cando as olas se usaban para ir ás fontes e ao quedar vellas, convertíanse nun xogo de flirteo entre os mozos. No caía unha ola, parábase de xugar, o que lle caía servía de burga para os outros. No, a culpa foi túa, porque me tiraches mal. Antiguamente había que pagar unha ronda de viño, hoxe intentamos que non nos rompan para xugar o máis tempo posible. Preto de 80 persoas, en tandas de 20, forman un coro e lanzan as olas en traxectorias precisas, case parabólicas, para que poidan ser recollidas sen risco, aínda que sempre hai quen engade un toque de pillería. Levan fariña, outras levan auga e algunhas levan confeti tamén. E a sorpresa da xente, non se esperan tampouco, pero bueno, é o bonito, pesa un poquinho máis sempre. Hai quen as lanza máis alto, hai quen fai xogo de xuntar dúas e tirar unhas para arriba, outras para baixo. Cada un ten o seu toque especial. Un xogo de precisión, hai que estar atento, ter reflexos rápidos e moita destreza. Antes de xogar quentamos con os botellís, sobre todo, un poquinho de licor café e despois vámola pasando. Hai que tirala máis ou menos caballa dereitiña, se pode ser xirando mellor, vale? Para non mancarse, porque se van así moi arreboladas, pois podete mancar. A chuvia chegou ao final, pero non apagou a festa. Medio milleiro de olas feitas a nacos marcaron o remate dun novo Domingo Leiro. Volantes, maragatos ou peliqueiros e mecos percorreron a parroquia de Santiago da Riba enchantada, o berce do entroido Ribeirao, para celebrar unha das tradicións máis antigas e coloridas. Colorido porque, claro, estamos chamando a primavera e a primavera trae color despois de estar no inverno, sobre todo co inverno que estamos sufrindo últimamente. Como este hai en poucos sitios, que se fagan así os oficios, fanse operacións, fanse cousas destas para facer rir a xente. Este carnaval estivo a piques de desaparecer, pero algúns veciños conservaron unha tradición moi vinculada co agro e a natureza. Por iso os personaxes deste entroido teñen que pisar as hortas. O noso personaxe, antigamente, vense dicindo, que fertilizaba as hortas. Por iso facemos o cruce das hortas, para chamar a cosecha do ano que ven, para deste ano. Sí, os grandes cruzan as hortas, nós os pequenos vamos pola parte de arriba. O reto é conseguir que os máis pequenos continúen con esta celebración. Eu levo desde os 3 aniños vestíndome, teño 30 sí, xa de abuelos a netos, de pais a fillos. É un entroido familiar, a verdad que moi ben. Este domingo contaron coa presenza de máscaras doutros carnavais ancestrais como o de Viana do Bolo, o de Salcedo, o de Sobradelo e o de Budián. En A Coruña, o Teatro Colón foi escenario esta tarde dun concerto homenaxe ao músico e compositor galego Rogelio Groba. Un repaso polas súas obras máis representativas a cargo da Orquestra da Cámara Galega co pianista Pablo Diago Busto e Rogelio Groba Otero, fillo do homenaxeado na dirección. O obxectivo é achegar ao público o legado dunha das grandes figuras da música clásica galega e nacional e poñer en valor o noso patrimonio musical. Recapitulamos neste intre, antes de marchar, a información que abríamos o telexornal O Crime Machista en Mos. O presunto agresor está atrincheirado nunha vivenda en Atios, no concello do Porriño. Amplo dispositivo que hai agora mesmo nesa zona da policía, castrada pechada e os axentes pendentes de calquera movimento. A exparella, este home, levaba gran parte da tarde en paradoiro descoñecido. A vítima tiña 52 anos e atopouna a súa irmá. Os axentes, por certo, que tratan nos últimos momentos de negociar con el para que se entregue de forma pacífica. A parella separarase no mes de decembro e a vítima non estaba incluída no sistema Biogen.